Si siempre buscas lo mejor, ¿por qué te conformas con unos progresivos cualquiera? Elige Varilux y vive la diferencia con la lente progresiva líder. Una visión nítida y sin esfuerzo a cualquier distancia con el protocolo Live Optics exclusivo de Varilux. Varilux, líder mundial en lentes progresivas. Achégate a Óptica Parteme e leva o segundo par de lentes Varilux de regalo. E co outono hai que pensar xa nun evento ineludible que acada a súa 13ª edición este 31 de outubro. O Castañazo Rock parece que ven pegando forte. Van xa 9 anos que un grupo de veciños recuperou o que fora o Festival Bravo Iniciático. Xa coñecemos o cartazo completo e virá cargado de variedade de estilos. Un pouco por seguir na línea de edicións anteriores, un pouco, sobre todo, premiar a variedade, todos os estilos musicais, e un pouco queremos é abarcar eso, non? Con grupos que van desde o hardcore ata a propia SES, que é unha cantautora de ritmos latinos. Berri Charrac, Lagosa Sorda, SES, Dios que te criu, Paddy and the Raids e Liviao de Marrao integran a oferta musical deste ano no mercado gandeiro de Chantada, dende o hardcore ata o hip hop ou o rock bravú local. Os vascos chegan ao seu 20º aniversario e están chamados a traer a moito do seu fiel público na nosa comunidade. O grupo vasco Berri Charrac, que é un grupo de metal, hardcore, que, bueno, con tendencia tamén ahora hacia o indie, que están no seu 20 aniversario e que, bueno, están presentando un novo disco e que creo que vai ser un dos platos fortes. Despois tamén temos a Dios que te criu, que é unha banda de hip hop galega que este ano, bueno, para un ano especial porque solo é o único festival que van facer este ano, van dar os concertos, un na Festa do Albariño, outro aquí. Despois temos o grupo valenciano Lagosa Sorda, que tamén, bueno, están na súa xira despedida porque se separan e, bueno, é o único concerto que van dar en Galicia e é un grupo de ska, reggae, bueno, de ritmos mediterráneos. SES, bueno, xa... Temos a SES, que é por todo sobradamente conocida, que, bueno, é unha aposta desta edición un pouco para variar para variar un pouco o público. Finalmente, bueno, é Paddy and the Raids, que é unha, digamos, aposta exótica, que é un grupo que ven de Hungría, e o grupo local Liviao de Marrao, que tamén, bueno, tamén é un concerto especial, posto que presentarán aquí ante o seu público o seu segundo disco. E xa son, bueno, recollen un pouco a esencia do bravú e deste festival, non? Claro, tamén era necesario, non? Tiñan que volver. Sí. E para pasar o día están as actividades xa instituídas arredor desta cita, cada vez máis participadas polo público de distintos puntos de Galicia. Como non, tamén haberá magosto, excusa que sempre nos une nestas datas e dá nome ao propio festival. Apostamos por darlle continuidade ás actividades que ao longo do día pois cubren toda a xornada, como os cantos de taberna, o castañazo infantil, os xogos bravús, o Berto Villarda, un pouco para ampliar a oferta lúdica para todos os públicos tamén. Vai a traer este cartaz xente de todo Galicia, como sempre? Esperemos que sí, un pouco queremos, bueno, ano pasado foi a edición máis numerosa e queremos un pouco, pois, se non mellorar, pois polo menos igualar a afluencia de público de anos anteriores. Con este cartaz pensamos que é posible. Non queda moito tempo e as entradas xa están á venta en varias modalidades. Unha delas é a plataforma en internet codetickets.com, onde están ao prezo especial de 14 euros deica este martes 6 de outubro. O importe anticipado aumentará de aí en diante a 16 euros, ata o 29 deste mes. Os prezos en billetería ese día serán de 19 euros. Tamén se poden adquirir en puntos de venta directa nas principais capitais galegas e en Chantada no Café Meigo. Os pabillóns dos centros de secundaria estarán a disposición pros festivaleiros que desexen pasar a noite acampados. O Castañazo está plenamente consolidado e parece que cada ano xa nos ven dado, pero compre lembrar que tras el están os seus impulsores, un grupo de mozos con inquedanzas musicais e culturais que traballan arreo na organización. Non é doado responder á pregunta de cantas persoas están detrás do Castañazo e na asociación, pero si sabemos que é cousa duns cantos e toda axuda é benvida. É unha pregunta difícil de responder porque cada un aporta o seu grano de area e, bueno, somos en torno a
15, 20, de cara ao festival, pois nos xuntaremos uns, que era o propio día do festival, nos sumaremos uns 50, máis de 50 persoas. Voluntarios que... Sí, voluntarios e de todas formas aproveitamos tamén para facer un chamamento a todo o mundo que queira colaborar, que fale con nós e que benvido, será benvido.